Xa é un novo día en Galicia, onde un senfín de peregrinos de todas partes do mundo chegan a pé a Santiago de Compostela para coñecer a catedral. En Vigo, os turistas visitan o Dinoseto e a súa cría, e na Coruña, o Millennium sigue agardando visitantes. Pero que isto non cause pánico. A Audasa agarda recadar hoxe máis de 400.000 euros nas peaxes entre as tres cidades, así que malo será que non se pase algún despistado. E se non, haberá que esperar esas novas infraestructuras das que fala a Xunta no seu plan sectorial viario. Después de unos cuantos años, como una diferencia política entre los que gobernaban en La Coruña y los que gobernaban en la Xunta, pues había habido un retraso en tomar decisiones sobre infraestructuras y se estaba empezando a colapsar la entrada de la ciudad de La Coruña. Ya empezaban los atascos a ser tan grandes, tanto en la Nacional Sexta como en la carretera de Carballo, etcétera, etcétera, que había que desarrollar un plan de infraestructuras que permitiese, digamos, una comunicación entre todas las zonas cercanas a la ciudad. O plan sectorial viario da área metropolitana da Coruña era un deseño fantástico que se fixo no ano 2004 para facilitar a comunicación entre toda a área metropolitana. É unha estruturación do territorio importante, é unha área moi habitada, a área metropolitana da Coruña, e que dá alternativa para que, por exemplo, todo o que son os desplazamentos e mobilidade entre Sada, Oleiros, Cambre, Abegondo, Bergondo, Carral incluso, que vayan para a zona de Arteixo e Carballo, pois non teñan que pasar pola Coruña. El plan sectorial se basó, según el estudio de los técnicos de todos los ayuntamientos, por primera vez en años se habían puesto de acuerdo de distintos partidos políticos, se dijo que la mejor manera de entrar a La Coruña era reforzando el servicio del tramo de autopista final, no como una autopista, sino como un vial de acceso y de reparto de los tráficos, y traer parte del tráfico a través de la tercera ronda, que sería una conexión sin peaje por primera vez y de alta capacidad para acceder al centro de la ciudad. O plan sectorial pretendía crear unha circunvalación en torno á cidade da Coruña a través dos municipios de Sada, Oleiros, Cambre, Culleredo e Arteixo, onde se atopan non só zonas residenciais, senón tamén varios dos polígonos industriais máis importantes da zona. Esta circunvalación estaba baseada nunha infraestructura concreta. A vía Ártabra. A vía Ártabra pretendía distribuir todo o tráfico, en lugar de ter que ir a Coruña, entre as diferentes arterias que pasan por Cambre. Vería ser o que sería un trazado que permitiría distribuir o tráfico entre moitas infraestructuras xa creadas. Faría como de enlace entre eses concellos que citei anteriormente, a AP9, que acollería no medio do trazado, e a A6, que é o final real da vía Ártabra, que é unha comunicación directa destes concellos do norte da cidade da Coruña ca A6, unha autovía libre de peaxe. Todos aquellos habitantes que por trabajo tendrían que ir pues, a los polígonos de Sabón, Inditex, a los polígonos de Carballo o incluso hacia Órdenes o así, en vez de acercarse al colapsado puente del Pasaje de la Nacional Sexta, pues simplemente se trasladarían a través de la vía Ártabra, o bien a la autopista, o bien a la A6. Digamos, un trasvase transversal de tráfico para evitar meterlo hacia el interior de los ayuntamientos. Era un diseño, pois, aínda que duro socialmente, porque tiña que tirar pois, moitas casas por ali por onde pasaba, pois era casi que un trazado de indubidable interese público. O problema apareceu despois, cando aquel interese xeral pois foi, teño que dicir, traizoado. Traizoado porque non responde actualmente ao deseño orixinal. Teño que dicilo, parece que hai uns deseños particulares, uns intereses, perdón, particulares que pesan máis que ese interese xeral.
Os primeiros estudos de tráfico falaban de que a vía Ártabra dividiría o tránsito de entrada na Coruña procedente dos concellos do norte entre a Nacional 6, a AP9 e a A6. Pero en marzo de 2019 o Goberno da Xunta de Galicia afirmou no Parlamento que non garante a unión coa A6, autovía libre de peaxe, pero que si mantén a unión coa autoestrada de peaxe AP9. Isto supón un beneficio claro para a concesionaria, xa que cantos máis vehículos empreguen a AP9, máis cartos leva. Pero polo cobro directo de peaxes ou ben por peaxes na sombra, é dicir, facer un tramo gratuito pro usuario pero financiado pola suba de prezo da peaxe no resto do traxecto ou directamente polo Estado. Audasa es una concesionaria de autopistas. Audasa es, en estos momentos, la concesionaria de la autopista del Atlántico que conecta Ferrol con la frontera portuguesa. É a empresa que está marcando realmente as prioridades de mobilidade dentro do goberno, o sea, que é o beneplácito do actual goberno da Xunta de Galicia, non? É unha empresa, dentro das dificultades que existen en Galicia para traer fondos estranxeiros, é unha empresa propiedade de fondos estranxeiros. Es una compañía que en Galicia está cobrando 170 millones aproximadamente de peajes, que es medio millón de euros al día, y que tiene unas ganancias de unos 50 millones de euros. Temos os peaxes máis caros do Estado español, non? O sea, casi de Europa. O sea, o tramo, a autopista do Atlántico, a Audasa, en xeral, é unha das autopistas máis caras a nivel europeo. Bueno, dende o principio, ata hai moi pouco tempo, a vía Ártabra sempre foi sen peaxe, e sempre foi nun punto de acceso que se chama Catro Camiños. Dende hai uns meses, oficialmente, a Conselleira de Infraestructuras anunciou que tería peaxe. É unha noticia que nós temémonos porque hai aproximadamente un ano que coñecimos os planos e xa aparecían pintadas as cabinas no plano, pero aínda con iso dicía que non habería peaxe. Cuando se produce la exposición pública de la conexión de la vía Ártabra con la autopista, Autopistas alega. Y Fomento tiene que alegar, porque Fomento sigue siendo, entre comillas, el propietario de la autopista, Audasa es la concesionaria. En las alegaciones de Audasa dicen que si le conectan los vehículos previstos a la autopista, que la colapsan. Y Fomento es el que tiene que dar la autorización. Es decir, le dice a Audasa, oye, tú me pones impedimentos, ya sé por qué, me vas a pedir dinero, ¿verdad? Y entonces Audasa le dirá que sí. Fomento lo autoriza, pero dice, hay que poner un peaje. Y un peaje donde todos los vecinos que crucen la vía Ártabra para A Coruña o de la vía Ártabra para Oleiros, de la autopista para Oleiros y Sada, pues paguen. A existencia dunha peaxe contradí o escrito no Plan Sectorial Viario do 2004 que marcaba as pautas a seguir. Pero parece que esta non é a única contradición. Hai un cambio estratégico na posición política da Consellería respecto da vía Ártabra en canto Agustín Hernández, antigo conselleiro de Política Territorial, desaparece do mapa político da Consellería, desaparece da Consellería. Bueno, cando se aprobou o plan sectorial, especificamente se dixo que no municipio de Cambre o deseño do trazado sería o que decidira o Concello de Cambre. Hasta aí a actitude era vamos a ter unha relación directa cos concellos, pasou en Oleiros porque foron antes, e os concellos van a ser o que van a determinar os seus trazados, sempre a cambio cumplan a normativa e hai uns temas, por suposto, pero deixar os concellos que fagan e nós supervisamos esa acción dos concellos. Que existía un trazado original que era unha tolería absoluta, porque tiña pendentes por encima de lo legalmente establecido, facía curvas un pouco estranas, e tiraba nada máis e nada menos que 44 vivendas. Entón aí empezamos os veciños, unha serie de veciños a reunirnos e facemos unha asociación, e entón contratamos un bufete de enxeñeiros para que nos fixeran un estudio dunha alternativa, se é que había e se era mellor.
fixeron unha labor moi grande os da sociedade, os que estaban na directiva, medindo, trazando, facendo trazados, distintos trazados, fixeron un trazado A, outro B e outro C, e propuxeronlle os tres ao Concello. Presentámoslle ao Concello de Cambre. Entón, nese momento prácticamente non nos querían recibir no Concello, pero claro, a alternativa que lle propoñía a asociación, en vez de tirar 44 casas, tiraba 4 nada máis. A nós, ali donde vai a Gándara, con medal da Gándara, estropeando o medal da Gándara, vemos que tiñan outras solucións máis breves, gastando menos cartos. É 1 kilómetro 800 metros menos de carretera. Con eso quere dicir que son bastantes hectáreas que non quedan con aglomerado, que quedan en verde, ademais con árboles. A postura da asociación nunca foi frear a construción da vía Ártabra. A postura da asociación foi garantir que a vía Ártabra daba servicio, non só aos veciños de Cambre, sino á mancomunidade. Para iso era fundamental a conexión definitiva ata A6, a autovía que chega a Arteixo, e unha conexión coa autopista sen peaxe en 4 camiños. Transcurría por Viña do Polígono Espírito Santo, giraba, baixaba, giraba ao lado colateral o castro de Ledoño, marchaba a 4 camiños, e nada, viña por aí, baixaba despois hacia o Castrillón, cruzaba o río Mero perpendicular, marchaba a Brives, e de Brives marchaba a A6. Nun pleno no ano 2006 aprobouse por unanimidade, é dicir, o Concello de Cambre respondía á decisión na aprobación do plan sectorial e entregaba á Xunta o que lle pediron, un trazado que eles bendicían. Se lle mandou á Xunta de Galicia, o cual o conselleiro de Infraestructuras nese momento era o señor Núñez Feijóo. Dice que é fabuloso, que está moi ben, que se fará o enlace en 4 camiños e que non habrá peaxe. Cal é a nosa sorpresa que no mes de febrero, cando empezamos deste ano 2019, cando empezamos a oír o rum, que despois foi certo, a conselleira Etel Vázquez, pois colle e xa nos cambia o trazado desde a Nacional 6, en vez de vir a 4 camiños, xa vai a Gándara, vai a AC 221, aí fai unha rotonda, pasa máis ou menos a 12 metros de altura da AC 221, que é a carretera que vai dende Pravio a San Pedro de Nós, fai a rotonda para baixar abaixo, e eu non vexo aí o servicio, solamente o vexo para Oleiros, para Cambre non lle vexo futuro ningún, nin prácticamente servicio. Non hai discrepancias en realidade no trazado, é dicir, a conexión futura coa A6 que quere o Concello de Cambre é precisamente a que está aprobada no proxecto de trazado. A única diferencia é que a conexión coa AP9, que o Concello de Cambre propoñía que se fixera no enlace de 4 camiños, o estudo que realizou a Xunta de Galicia determinaba que non era viable e que era mellor esa conexión facela cun ramal que conectara directamente coa AP9, neste caso, no lugar de Gándara. Son moitas razóns que se conxugan para iso. O primeiro é que o titular da vía AP9 xa informou no ano 2009 que o punto de enlace axeitado para conectar coa AP9 é a Gándara, que era o que propoñía a Xunta de Galicia daquela. O Ministerio de Fomento, dado que a AP9 é unha autostrada de peaxe, indica que, independentemente do sistema que finalmente se elixa de pago á concesionaria para ese enlace, peaxe en sombra ou peaxe ao usuario, ten que preverse a construción dunha área de peaxe. Esa área de peaxe é imposible de encaixar no enlace de 4 camiños. Segundo a Xunta, unha pequena aldea de 34 habitantes na parroquia cambresa de Pravio resulta o lugar indicado para facer unha conexión deste tipo. Entre outras cousas, porque é o único sitio que atopa a Xunta para instalar unha zona de peaxe.
E se para garantir os 50 millóns anuais de beneficio que a Audasa pretende recadar hai que destruir a área da Gándara, Xunta e Reserva da Biosfera non amosan ter ningún problema. Os humedais son unhas zonas extraordinariamente valiosas porque teñen unha elevada productividade. Unha elevada productividade biolóxica, posto que están unha interfase entre un medio terrestre e un medio acuático. Teñen un pouco o mellor dos dous mundos. O seu funcionamento como unha esponxa. As zonas húmidas, cando chove moito, cando recibe moita auga, énchense. E logo liberana progresivamente, facilitando tanto a depuración das augas, da contaminación agrícola difusa, pero tamén a recarga dos acuíferos subterráneos. Se unha zona húmida é desaugada, a auga das chuvias pasa rápido e marcha cara ao mar. Non lle dá tempo de infiltrar e de recargar os acuíferos subterráneos. Entón teñen un papel importantísimo. Controlan as enchentes, os asolagamentos e suministra auga en momento de sequía. O máis grave é que, ainda encima, canalizan o río en un tramo de casi 400 metros. E, bueno, pois aquí temos na Coruña, por exemplo, a experiencia que canto daríamos hoxe en día por ter un río como o río Monelos ao aire. E un paseo estruturando ese cauce do río, non? Soterrar 300 metros dun cauce fluvial é unha aberración incomprensible na actualidade. 300 metros, eso é o que vai a impedir que as zonas de asolagamento lateral dese río actúen para amortecer as enchentes cando veñan. Os caudais puntas van a aumentar e vaise a danar unha zona húmeda. É unha barbaridade, aínda que conseguiran impedir danos a augas abaixo, que non o van a conseguir, aínda que conseguiran eso, destruir 300 metros lineais dun cauce fluvial no ano 2019 é unha barbaridade. Unha zona húmida non só proporciona auga limpa para os pozos, senón que tamén evita as inundacións. Isto resulta crucial no lugar da Gándara, xa que é unha área recoñecida como zona en potencial risco de inundacións. Inundacións que aumentarán aínda máis coa canalización do río Gándara, coa tala da flora que absorba a auga e coa cementación da zona húmida. A cal, por certo, ten varios recoñecementos medioambientais. O humedal de Gándara, en primer lugar, é unha zona tampón do lugar de interese comunitario en Coro de Cecebre, dentro da Rede Natura. Se unha zona é protexida pola Rede Natura 2000, que o é, non se pode degradar. E se se houbera degradado, a obriga dos Estados membros é restaurala, non descatalogala, restaurala. E tamén zona tampón recoñecida pola Reserva da Biosfera as Mariñas Terras do Mandeo. A Reserva da Biosfera é unha figura de protección de espacios naturais a nivel internacional, promovido e auspiciado pola UNESCO. A Reserva da Biosfera non vai ser quen protexa ese humedal, se é que é protexible. Non é función principal da Reserva da Biosfera o que é a conservación, o que son as medidas medioambientalistas ou de conservación da naturaleza. O humedal da Gándara alberga hábitats de interese comunitario, pero ademais un deles é un hábitat de interese prioritario, es dicir, dos máis escasos, dos máis salientables. Os hábitats de conservación prioritaria non se poden destruir, segundo a legislación vixente, agás proxectos de interese público de primeira orde, é dicir, seguridade nacional, sanidade, seguridade das persoas. Agás, nestes casos, os hábitats prioritarios non se poden destruir. E, neses casos, deben de ter unha justificación razoada de por que é necesario do Consello de Ministros. La normativa europea a la que tenemos que ligarnos nos indica que solo en casos muy excepcionales y muy justificables el interés general de las personas podría superar al interés de cuidar el medio. Pero creo que no se da ni por asomo en este caso, porque si hay otras opciones de conexión, no tienes por qué destrozar un humedal que es de los pocos que quedan en la zona.
Teño que decir que non teño constancia de eso, no obstante, si existe, si está protegido, pues a mí parece, exigiremos que evidentemente, o trasladaremos, despois do informe do Consello Científico, trasladaremos a quen corresponda, que neste caso é a Administración da Xunta de Galicia, o parecer que poida ter a Reserva da Biosfera con respecto a este asunto. Compre lembrar que alá polo 2 de febreiro do ano 1971 se asinou o primeiro convenio internacional para proteger un tipo de hábitats, que eran precisamente as zonas húmedas. É a Convención dos Humedais de Ramsar. Entón, dende o ano 1971, as autoridades e os deseñadores deste tipo de infraestructuras xa tiveron tempo de abondo para ilustrarse e documentarse da importancia das zonas húmedas. E se aínda o descoñecen, basta teclear www.ramsar.org, teñeno en castelán, en francés e en inglés, e documentarse desa importancia. O humedal da Gándara está recoñecido como unha infraestructura verde, que é unha definición da Unión Europea tan importante que obligou a modificar as leis en España. Eu son o presidente da Reserva da Biosfera, non son un experto, aínda que levo moitos anos relacionado con medio ambiente, non son un experto en cuestións medioambientales, nin son biólogo, son profesor de matemáticas, co cual, evidentemente, pois non é a miña especialidade de saber se hai uns valores determinados en un determinado sitio. As infraestructuras verdes son unhos corredores que se están potenciando dende a Unión Europea para que non queden illas de ecosistemas aillados, non? Sino que teñan unha continuidade. Quedou meridianamente claro que os espacios naturais non poden ser illas desconectadas unhas de outras, porque iso non permite o fluxo dos organismos vivos, as migracións, e a idea é construir ou rehabilitar unha serie de zonas que permitan conectar esas illas de espacios naturais protegidos. Estáse facendo, por un lado, a conservación destes corredores verdes para que sirvan de nexo entre distintas zonas de conservación medioambiental con fondos europeos e, por outro lado, estáse destrozando eses corredores verdes tamén con fondos europeos, non? Como pode ser o da Vía Ártabra. E o humedal da Gándara pois alberga especies en risco de extinción. Concretamente hai unha que, curiosamente, ten un plan de conservación deseñado pola Xunta de Galicia. É a escriventa das carnaveiras, que é un paxariño no que Galicia, según din os expertos, quedan 20 parellas. A escriventa das canaveiras non é a única especie en risco de extinción que habita na zona húmida da Gándara. Tamén hai caracóis quimper, gaivotís negros ou zarapitos reais, ademais de outras especies protegidas como a ra ibérica ou a lagarta serrana. Pero máis aló dos recoñecementos medioambientais, a zona húmida da Gándara consta cun recoñecemento patrimonial que obriga a Xunta á súa protección. Hace un montón de años, Galicia, en la época de la preguerra y posguerra, económicamente estábamos muy mal. Pero se fueron aprovechando en determinadas zonas donde había arcilla, se fueron aprovechando para montar lo que llamaban telleiras, que es pequeñas fábricas artesanas de teja, y se utilizaba la arcilla. Entón, probablemente, incluso, eso que fai é aproveitar os depósitos de materiais finos, de arxilas, de limos, nesas zonas húmidas, onde a auga se remansa, e entón se poden depositar esas partículas finas. Polo tanto, nesas zonas pode haber pequenos xacementos, máis ou menos grandes, de arxilas que se aproveitan para facer cerámicas, tellas, etc. O humedal da Gándara está catalogado no inventario de bens culturais de Galicia. Este recoñecemento o acadou no ano 1994, é dicir, leva 25 anos catalogado como ben de interese cultural. En Galicia temos unha lei de patrimonio cultural, que di que as administracións, neste caso a Consellería de Cultura, teñen a obligación de manter ese catálogo, pero ademais teñen que investigar
e promover o coñecemento deses bens. Lonxe de cumprir coa súa obriga, a Dirección Xeral de Patrimonio non puxo a tranco nin condición ningunha diante da desfeita dos 50.000 metros cuadrados de humidal. Este problema do humedal da Gándara, este problema da vía Ártabra, este problema das infraestructuras, tanto verdes como grises, como de todo tipo de ordenación do territorio, estánse plantexando desde unha perspectiva empresarial. É difícil de explicarlle a xente por que se opta por este trazado en vez de por outro, e o que se ve a quen beneficia, pois a quen pode beneficiar é unha empresa privada que ten unha concesión de unha autoestrada. Pero os intereses desa empresa privada poden ser moi lexítimos, pero os intereses e os dereitos dos cidadáns sobre o seu medio natural están por riba dos desa empresa privada. Pero Audasa non é o único beneficiado desta infraestructura. A zona húmida da Gándara está dividida entre o concello de Cambre e o concello de Oleiros, onde o seu alcalde Gelo recibiu gustosamente esta nova vía. Oleiros es el ayuntamiento con la renta per cápita más alta de Galicia. Si uno recorre municipios en Galicia con el coche y entra en el de Gelo, en Oleiros, verá que aquí hay sentido común y que se están haciendo cosas para los vecinos muy bien hechas. Como es uno de los ayuntamientos de más potencial, todas las inmobiliarias quieren construir en Oleiros. Y uno de los proyectos más importantes que hay en Oleiros en estos momentos es Pazo de Xaz. A urbanización de Xaz é en realidade unha macrourbanización dende o punto que falamos de aproximadamente 600 e pico vivendas nas que se inclúe un campo de golf e un business center, un centro de negocios que máis ou menos é como unha cidade en sí mesma. ¿Cuál es la clave? Es que son 700 viviendas, que junto a otras obras que se están haciendo en Oleiros, que desarrollan otras inmobiliarias, hay una cierta competencia por los que pueden comprar esas viviendas. Y los que pueden comprar esas viviendas, gracias a Dios, tenemos la suerte, tenemos un grupo Inditex que paga bastante bien a sus empleados y que los empleados de Inditex que están trabajando en Sabón, al oeste de la ciudad, querrían vivir muchos en Oleiros, que es una de las mejores ayuntamientos de la zona para vivir, con lo cuidado que está al este de la ciudad. Os chalés, pois, oscilarán, supoño que non 1,5 millón de euros, porque a muller do alcalde de Oleiros se fixo con unha parcela e pagou 500.000, pois construir un chalé, supoño que outros 500 e pico. Cando os chalés van a ese precio, seguro que os pisos andarán con 500.000 ou máis. Por lo tanto, non é para xente con unha nómina de 2 ou 3.000 euros, das cuales creo que hai poucas, pero... Esa urbanización Pazo de Xaz, sin unha conexión, non ten futuro. É dicir, o perfil da xente que pode permitirse unha vivenda a esos prezos, pois non aceptaría unha urbanización que non tivera unha conexión mínima. E esta é unha das razóns polas que Oleiros, e particularmente o seu señor alcalde, están tan empecinados en acabar cando antes o que a vía Ártabra co enlace como sea. Saben que a Xunta está apostando forte por facer un enlace KP9 na Gándara e entón, como é un inmediato, eles xa o queren inmediatamente. Entonces, ir del oeste al este, rápidamente, a lo mejor, con el proyecto del Vial 18, más el proyecto de la vía Ártabra, se va muy rápido. Pero, ¿y si el Vial 18 fuese a través del aeropuerto y la vía Ártabra fuera hasta las 6? A lo mejor se hacía mejor. Pero quizás las obras que hay que mover ahora son estas dos. Pois por qué? Porque unha promoción como a do Pazo de Xaz, que é unha promoción onde van a ir máis de 700 vivendas, un campo de golf, todo de alto nivel,
pois hai que poñerlle uns medios que non vamos a contar a xente que temos que ir a traballar a Sabón ou a Pocomaco ou a outros sitios, pero esta xente sí pode estar dende Oleiros, esa zona de Oleiros do Pazo de Xaz, no centro da Coruña, pois en 5 minutos, en coche, o sea, unha bicoca, entre comillas, non? Bueno, a urbanización de Xaz ten unha campaña de publicidade ampla, moita da publicidade son artigos contratados, é dicir, desta publicidade onde parece que non se publicita, sino que un periodista o que fala da urbanización, lóxicamente fala das todas as peculiaridades, todo o luxo que rodea unha vivenda e o estilo de vida que ten alguén que compre no Pazo de Xaz, e, sobre todo, salienta as magníficas comunicacións que ten o Pazo de Xaz, cousa que agora non existe. Evidentemente, como nas películas de detectives, sabemos que cando hai un asesinato, o primeiro que hai que buscar é quen se beneficia. E aquí vemos promotores, grandes promotores que se benefician da modificación da vía Ártabra, e que como o público desas promociones é un público de alto standing, non lles preocupa moito que sexa un acceso de peaxe. O certo é que iso o que fai é que filtra o acceso e a xente que non ten cartos non pode acceder. Eso é unha realidade. A segunda gran empresa beneficiada é evidentemente aquela que recibe a través dun investimento público tremendo de 120 millóns de euros acumulados todo o tráfico de Oleiros e Sada cara á autopista privada de Audasa. Normalmente, cando hai aceleróns sobre a tramitación ambiental ou tomar atallos na tramitación para que as cousas vayan máis rápido e facilitar, normalmente que hai algúns intereses detrás. O estudo de impacto ambiental se fixo no seu momento de acordo coa normativa de avaliación de impacto ambiental e se tramitou de feito en base ao proxecto de trazado que se fixera no seu momento por parte que se aprobou no ano 2009. Se fixo con todas as garantías dende o punto de vista ambiental. Sen embargo, parece que o proxecto presenta algunhas irregularidades. A Xunta non fixo o estudio de impacto ambiental. A Xunta o que fixo foi dar por válido un estudo ambiental, non de impacto ambiental, que fixera o Concello de Cambre. E cando falo dun estudio ambiental que non é o estudio de impacto ambiental, estou dicindo que non cumple o establecido pola lei. Foi curioso que fora a propia Dirección Xeral de Medio Ambiente a que comunicara que non facía falta que esta infraestructura tuvera estudio de impacto ambiental. Un estudio de impacto ambiental é un análise que a lei exixe aos promotores das infraestructuras. Por exemplo, se alguén fai unha autovía, teñe que facer un estudio de impacto ambiental que analiza cal vai ser a influencia da infraestructura no medio ambiente. Os estudos de impacto ambiental necesariamente deben de incluir a alternativa cero e considerar varias alternativas antes de elegir unha. Nos fixemos unha consulta á Consellería de Medio Ambiente para preguntarlle pola situación do estudio de impacto ambiental, sabendo que non o tiñan feito, para ver que dicían. A resposta foi moi sorprendente. A Consellería de Medio Ambiente, a Dirección Xeral de Avaliación Ambiental, di que a vía Ártabra non se encontra dentro dos supostos establecidos pola lei para ter un estudio de impacto ambiental. Os de Medio Ambiente da Xunta dixeron que non facía estudio de impacto ambiental pois porque non se actuaba sobre nada importante en ese aspecto, non? Cando especificamente a lei recoñece que autoestradas e autovías teñen que ter o seu particular estudio de impacto ambiental. A Dirección Xeral de Avaliación Ambiental di que a vía Ártabra, que é unha autovía, non necesita un estudio de impacto ambiental, non está nas condicións de acordo co que presentou a Axencia Galega de Infraestructuras. Entón, aquí hai dúas posibilidades. Ou ben, a Axencia Galega de Infraestructuras presentou un proxecto no que non falaba dunha autovía, ou ben, a Dirección Xeral de Avaliación Ambiental non fixo ben o traballo, porque a autovía é. Entón, necesitaría ese estudio de impacto ambiental.
sea que é evidente que a Xunta, en definitiva, cometeu un erro moi grande. Unha autovía necesita un estudio de impacto ambiental. Agora mesmo non me lembro cantas alternativas se avaliaron no proxecto de trazado, pero non sería necesario facer alternativas de trazado distintas se está completamente xustificado. Eu entendo que no expediente eso quedaba completamente xustificado. A lei exixe un estudio de impacto ambiental cun análisis de 3 alternativas. A Xunta non fixo un análisis de 3 alternativas. E, ademais, teño que dicir que a Xunta engadiu ao proxecto presentado por Cambre un tramo. Ese tramo supón o 22% do tramo dende a Nacional 6 a AP9. Entón, evidentemente, ese tramo está sin estudar. Que hai tamén tes trampas, de todas maneiras, porque, bueno, non sería raro que o estudio de impacto ambiental do proxecto da Vía Ártabra fora un estudio de impacto ambiental copia-pega de outra obra, non? O sea, hai casos chamativos de que hai veces que estudios de impacto ambiental pois de algún parque eólico, que ahora están tan de moda, ou algunha infraestructura máis que se ten feito en Galicia, pois o que é a parte do estudio de impacto ambiental cando definen flora, fauna, o territorio xeolóxicamente, pois te das conta que diste, bueno, isto non é daqui, porque aquí non hai estas especies nin de flores, nin de árbores, nin de terreo xeolóxico, e entón simplemente pois lle cambias, en vez de poñer río Abelleira, pois pos río Gándara, punto pelota, e aí queda, non? Estudio de impacto ambiental feito. Entra no rexistro da Xunta de Galicia e non tes problema. Agora está licitado, e de feito están obras, o tramo que vai da Nacional 6 ata casi chegar a AP9. Non está licitado o enlace porque estamos ante unha obra que, curiosamente, non ten permiso de enlace. Non ten permisos de enlace, porque son 2 os que necesita. O primeiro é o permiso de enlace por parte de Fomento e o segundo é o permiso de enlace por parte da concesionaria, Audasa. Considero que o temos máis ou menos xa encamiñado, non temos o documento de autorización, pero si creemos que se vai encauzando iso. Dende o principio, o Ministerio de Fomento permitiu que a comunidade desenvolvera o proxecto como correspondía ás súas competencias, pero dixo que a conexión ca AP9 só se podería facer, entre outras cousas, se non supoñía un custe para eles. Agora a Xunta exixe que a peaxe sea a cargo do Ministerio de Fomento. O Ministerio se dixo, por aí non entro. É dicir, estamos nun caso no que o Ministerio de Fomento non vai permitir a conexión. Tamén é curioso que as expropiacións fixéronse este ano, despois de 15 anos, pola vía de urxencia, e non só se expropiou o tramo licitado, sino tamén o seguinte. É dicir, todo o procedimento da tramitación pois é, cando menos, sorprendente. Pero o máis sorprendente é que estamos ante un caso que pode ser que a obra feita non teña aproveitamento, porque se non pode conectar coa AP9, aquilo non conduce a ningures. Unha autovía que non leve a ningunha parte non é algo novo neste país de bibliotecas sin libros, estacións en trens ou aeroportos en avión. Pero casos como da estragueira da zona húmida da Gándara sí que se poden atopar noutras partes do mundo. Un deses casos é o da chamada Zone à Défendre, en Nantes, onde os veciños foron quen de parar a construción dun aeroporto internacional. There was the project of building an airport here in this place, and it started 50 years ago. And first the
peasant, the farmers, they didn't want the airport, so some of them living here just started to make a committee to fight against the airport. J'ai compris que pour être efficace dans un combat, il faut mettre toutes les énergies ensemble. Ce que nous avons fait entre des gens extrêmement différents, avec des tas de motivations différentes, voire incompatibles ici. They were pressured to move from this place. There were not so many, and they started to call for support and for other people to come and occupy this place. That's why 10 years ago or 11 years ago, some people started to come and have a squat here. They started to squat first house in the ZAD. Because there would be, there were empty farms, there were fields, there were possibility to come and live here, and they said, they wrote a text saying, you have to join us in this struggle because a territory that is empty cannot be properly defended. Pues yo acabé aquí debido a que tenía varios amigos que conocían un poco la historia de aquí. Yo creía al principio que el aeropuerto estaba hecho y que lo habían ocupado y que era cemento y que era, que era una ocupación para que no se abriera el aeropuerto. Y luego realmente cuando vine aquí me encontré algo diferente, ¿no? Algo que yo he vivido allí, ¿no? En Euskadi, ¿no? Tenemos una historia de lucha contra los proyectos, los megaproyectos, el desarrollismo que se hace hoy en día, ¿no? Que no me pilla por sorpresa, ¿no? La historia de defender la tierra y trabajarla y hacer proyectos en común, de construcción, de agricultura. From 2012 to 2018, more than 200 people live here and construct many things, make agriculture, wood forestry, work of the wood, of the metal, of lot of things. They started to be friends with the inhabitants and work together. Probably grow things in the gardens together, making friends, socializing. Se battre ensemble, s'organiser ensemble est un long travail de discussion, d'échange, de recherche de compromis. C'est très compliqué et c'est difficile, mais je suis convaincu que c'est cela qui nous a permis de gagner. Una forma de lucha directa de decir, pues queréis hacer aquí un proyecto, queréis ocupar nuestras tierras, vamos nosotros a ocuparlas y si queréis desalojar a 40 granjas, a 80 personas que viven en ellas para hacer un aeropuerto, vais a tener que desalojar a 400 casas, a 800 cabañas, es una manera de hacerlo más difícil, ¿no? Nous étions contre l'aéroport pour 3 raisons. La première, c'est la défense, la sauvegarde des terres agricoles. On pense qu'il faut désormais se mettre en 4 pour ne presque plus en perdre. Primary struggle was against the airport. For this one, we win it. It's sure because there is no airport. But it's not the only struggle we want to have here. We have a struggle against capitalism, to live differently, to can live normally with the nature and to don't be a slave of capitalism and big company and all this stuff. Esta gente se aprovecha de lugares poco habitados, lugares que no tienen mucha repercusión, que no les importa en general a gente que vive en la ciudad y se aprovechan de eso, ¿no? De que no está muy poblado. Entonces, al poblarlos, al repoblarlos, al instalar cabañas y al crear proyectos sociales en común, lo que haces es complicarles mucho más todo eso, ¿no? Pour la sauvegarde de la biodiversité, nous avons, Sylvie et moi, toujours été très sensibles à tout ce qui était la nature, etc. Es una tierra rica en diferentes especies, hay un bosque que no lo tienes en cualquier parte y
y la verdad que es totalmente innecesario, ¿no? El aeropuerto, ya hay un aeropuerto en Nantes y si quieren hacer un aeropuerto pues responde solamente a intereses económicos, ¿no? A promesas electorales de que yo te doy dinero para la campaña y tú, si me das mucho dinero, pues te permito que hagas una estación de autobuses. Si me das muchísimo dinero, te permito que hagas un aeropuerto, ¿no? Cours de la lutte, on a compris qu'il était aussi essentiel de se battre contre le fonctionnement politique tel qu'il est aujourd'hui, que grosso modo le peuple doit se lever et s'unir chaque fois qu'il n'est pas d'accord et surtout ne pas laisser faire, sinon quelques personnes vont décider pour eux et pour les intérêts du grand capital. So this struggle is in us, to change us and change how we live together, we create things together, we organize together, and in the same time it's a struggle against the government, all the big powerful people and firm and all this stuff. So this struggle is not just here, it's everywhere, and this struggle will never finish in all the humanity. In 200 years it will be the same. It will never have a time that everything is perfect, you know. So we have to struggle all our life, and all the generation will have to struggle for this to have a better way to live together. Nos conflitividade social en canto á execución das obras non estamos a vivila, digamos, materialmente. Notamos conflitividade, dende logo, política e mediática, é dicir, isto está tendo moito reflexo nos medios de comunicación, e incluso pois, temos recorreda os actos administrativos de inicio das obras por parte, neste caso, do Concello de Cambre. Buenos días, yo soy Javier Rodríguez, soy el secretario de la Asociación de Vecinos de Cambre afectados por infraestructuras, y hoy estamos aquí para hablar de una infraestructura que es clave para Cambre y para toda el área metropolitana, que es la vía Ártava. A lo largo de estos 15 años desde que se aprobó, ha sufrido diferentes modificaciones hasta llegar a ser un eje ineficiente económicamente, absurdo en lo social y desastroso en lo ambiental. Con este motivo estamos hoy aquí para leer este manifiesto que queremos compartir. Primero, que los poderes públicos han de velar e proteger los espacios naturales. O medio ambiente é o mundo completo do que nós somos parte del, entón pois hai que estar aí defendendo ese medio ambiente do que nós formamos parte. Que a lo largo del siglo XX el 64% de los humedales del mundo han desaparecido. Uno de los ejemplos más preocupantes y cercanos de esta desprotección es la destrucción del humedal de Agándara. O humedal da Gándara penso que é unha pena destruílo, menos con o riachuelo e malo o río que hai ali, que non o aproveiten, que aparte as aves e toda a macana, pois é unha pena que se estropee todo eso. Que en la actualidad existen proyectos de infraestructuras en nuestra comunidad que atentan contra espacios naturales protegidos, que no han tenido en cuenta la obligación de los administradores públicos de velar por su defensa y cuidado. Consideramos que non debemos meter o medio ambiente na nosa vida, sino que o que temos que facer é o revés, é meter a nosa vida no medio ambiente, que ao final é onde nos movemos e onde desenrolamos toda a nosa actividade.
que el proyecto no respeta la Ley de Patrimonio Cultural de Galicia, en la medida que supondrá la destrucción de un bien catalogado dentro del inventario do Patrimonio Cultural de Galicia por su valor etnográfico. Nos quedan pocas cosas que proteger y de vez en cuando había que proteger algo, y eso era una de las cosas razonables a proteger en el entorno de La Coruña. Que la canalización y soterramiento de parte del río Gándara y su afluente suponen un demencial paso atrás en la gestión de los ríos de Galicia, porque en definitiva supone la muerte del río en ese tramo. Pedimos a las administraciones públicas, en este caso a la Xunta de Galicia, que reflexione sobre el impacto ecológico que tendrá la eliminación del humedal de Gándara. Todavía está a tiempo de paralizar la destrucción de un espacio catalogado y reconocido por su alto valor ecológico. Nos, dende logo, se levamos a obra adiante porque estamos convencidos de que o que hai que facer, temos a conciencia bastante tranquila. Lo que decimos en la Plaza María Pita, que como sabéis nació en Cambre y está enterrada en Cambre, en A Coruña, 20 de septiembre de 2019. Muchas gracias.